terra era dele. E despois deronlle a parcela, e de mano alzada unha mañá tirou todo sin contar con nada, nin permisos de nadie. E entón os veciños, claro, indignados, pois fixemos denuncias a varios organismos. Fala dun veciño de Río Torto que terá que reconstruir un muiño e unha moada fiar que mandou derrubar sen permiso do resto da parroquia. Despois de 3 anos de preitos, a xustiza obriga a volver levantar ambas construcións, que databan do século XVIII. Estas pedras tiradas no chan pertencían ao muiño de Candas, que durante séculos foi utilizado por todos os veciños do lugar da Ermida, en Río Torto. Hai 3 anos, o dono da vivenda situada ao pé do muiño decidiu derrubalo, así como unha moa de afiar, que tamén funcionaba coas augas do regato que cruza a aldea. Os veciños denunciaron os feitos, xa que ambas as dúas construcións tiñan moito valor para eles. Moito disgusto e rabia ao mesmo tempo, porque iso é tamén subordinar a un algo de máis. Porque ese señor que ordenara de comprar, pois que xuntara aos veciños, e eu vexo ben se quería isto, esos veciños que querían vender, vamos, que isto é a cousa de moitos. Que moe o pueblo inteiro por quendas, por días, porque este é un muín de heredeiros, non é un muín particular dunha persona nin dúas, é un muín de heredeiros, e cada un tiña a súa participación, e moíase día e noite. E tiñámoslo moita estimanza, pero claro, ese señor, como lle deron unha parcela todo ao redor, quería adueñarse dele. E nosotros apuñámonos. Non nos deu explicación ninguna máis que avisaron, a min chamaron por teléfono que viñase aquí que nos estaban tumbando no muxo. O autor dos derrubos xustificou a súa acción argumentando que logo da concentración parcelaria realizada na aldea, tanto o muiño como a moa quedaban no seu terreo e tiña dereito a facer con eles o que quixera. Agora, o xulgado de Mondoñedo obrigou a reconstruir ambas as dúas estruturas e recoñece como propietarios a todos os veciños da Ermida. Home, que a sentencia estamos moi contentos, como non a vamos datar. Ou non había Dios, ou non había justicia, ou isto tiña que ser ganado, porque somos moitos. E nosotros temos os nosos papeles, temos os nosos documentos, eu teño os de meus bisabuelos. Aínda que os técnicos de patrimonio non quixeron catalogar a moa e o muiño, os veciños da Ermida aportaron documentación que data ambas as dúas construcións no século XVIII. A campaña